Bueno, 8 é case 19 da tarde, chove, non para de chover. E claro, facémonos unha pregunta. As galiñas, as pobres, xa estemos todas confinadas. Non poden sair, así que non se mollan. Pero que pasa con outros animais? Que pasa cas vacas, Rocío, cando chove tanto? Hai nas que ter a cubillo tamén. Home, pobriñas. Hai nas que guardar no cocho, na corte. A ver, Emilio, que estás aí na Casa Grande de Xanceda, xa as vimos antes que están as vacas recollidas, pero queremos saber, pois, se están descansando, se están tomando a sesta, ainda que xa non é horas. Polo pronto íbamos a abrir cunha imaxe que teño por aquí pola vosa dereita en pantalla, pero quero abrir coa da esquerda, porque fixadevos, hai que dicir que están curiosas, tamén algunha delas que se vai arrimando a nós, Sara Torreiro, de marketing daqui da Casa Grande de Xanceda. Curiosas, imaxe de última hora, pero descansando tamén. Sí, xa viches que cando entramos aquí había máis deitadas, levantáronse a ver a que viñamos nós aquí, pero xa ves que moitas xa están para rematar o día e descansar aquí nesta maravilla de cama. De feito, dicías ti, iso, esta xente, e a que virán un venres, se foron a las únicas, a que virán un venres ás 8 e pico da tarde esta xentiña aquí. O importante, están descansando porque a situación do paso de Claudia, do que falábamos antes, da borrasca, é certo que as elevoulles o nivel de estrés. Claro, porque o vento é un factor moi estresante para elas e, bueno, finalmente, pois ven alterada a súa rutina, porque en vez de ese día sair fora, pois tiveron que quedar aquí, que era o mal menor que quedaran. Pero, bueno, para elas é un cambio tamén. Atención, Galicia, é un mini spoiler que vos vamos facer sobre o vídeo que ides ver de seguido, que é como volveron gozar do exterior despois de xornada excepcional. Fan unha media aproximadamente de 5 anos que xa contan que non van sair en ningún momento. Unha delas foi Antonte, pero ese spoiler é o top 3 deses elementos, algúns deles meteorolóxicos, que son os que máis amolan e trastocan as vosas vacas aquí en Xanceda e as vacas en xeral. Fainos aí o top 3. Pois o top 3 de cousas que as estresan eu diría que son o calor moi forte, as moscas e o vento. E o vento, aí está, como pasou estes días e demais. Importante, dicíamos agora, precisamente con Sara, non poideron sair o mércores. Iso implica que non saíron, que estiveron todo o día a cubillo. Hoxe quixemos ver con que cara e con que aspecto, como esta agora curiosa, volvían cara dentro despois de gozar do exterior e de poder estar ceibas e libres como é aquí habitualmente. A xornada para traelas por interior, aquí. Unha detrás da outra, 5 menos cuarto da tarde, Sara, e as vacas por riba parece que a chuvia que acaba de facer acto de presencia de novo xa indica o camiño cara arriba, cara ás cortes. Elas saben perfectamente como teñen que volver para a granxa, veñen as buscar, pero eu creo que casi poderían ir soas. Antonte tiveron que quedar todo o día na corte porque facía moito vento e o vento forte e a calor son dous fenómenos que as vacas llevan moi mal. Eu diría que as moscas, a calor e o vento son as peores cousas para as vacas. Cantas vacas tendes, Nerea, Eduardo? Pues en ordeño unas 200 aproximadamente. 200. O que estades a facer agora que levar as cara adentro, Antonte non puidaron sair polo temporal, pero si é certo que no inverno, non, de novembro a marzo, a noite pasan Pasan nas camas dentro dos establos, pero despois en verano, pola mañán e pola noite sempre saen fora. Como estamos en novembro e a noite xa se vai botando en riba, hai que tirar de outro grupo para arriba tamén, non? Pois ala, vamos. Como as vais, Sara, tornando así cara a dereita, concentrándoas, non? Pero xa viches que elas xa saben perfectamente que esta é a hora de recollerse porque xa estaban todas aquí ao carón da porta. Cantas horas botan no inverno, no exterior e no interior, das 24 que ten o día? Pois no inverno saen pacer aí ás 9:30, 10 da mañá e volven para a granxa, pois xa ves, a esta hora. Logo dormen dentro e ás 5:30, 6 da mañá volven para o muxido da mañá. Cando dan eses 5 días que elas non poden sair, de alguma maneira notades que iso, que o acusan elas, non sei se dá menos leite mesmo. Pois mira, un día de moito calor pode significar que unha vaca leiteira dea 1 litro menos de leite por muxido. O sea, iso é as consecuencias da climatoloxía sobre a súa produción. Efectivamente, o vento, por exemplo, é un fenómeno pois que podemos sortear máis facilmente deixándoas na corte. Eses días encamamos a corte 2 veces para que a teñan perfectamente limpa todo o día. Veñen por aquí polo camiño, estes dous lotes veñen ben acochadas. Sí, iso é o que fan, acocharse unhas nas outras cando fai moito vento. Por aquí, bueno, veñen algo máis acochadas porque xa ves que o camiño non é moi ancho, claro. Pero é certo que é un sistema que teñen, sobre todo cando venta, non?
Sí, sempre que vexas así un grupo de vacas todas cerquiñas unhas das outras é porque fai vento e entón achéganse para protexerse. Aquí están a entrar xa para o Muxido neste momento. Efectivamente, agora van a entrar aquí para comer a súa ración complementaria de forraxe e para muxirse. E é onde conectamos despois destes 40 minutos que trouxemos os dous lotes o día a día aquí en Xanceda.